Básicamente aquí a casta máis predominante é o albariño. Que conste que en antigo antes eran máis os tintos, pero a cuestión falo de ao mellor na posguerra, porque esta foi unha casa de que daquela collía sobre 28 bocois de viño, daqueles de 860 litros, 850, aqueles de madeira. Pero agora mesmo, ou a facer o cambio de viño, o sea, o que é o viñedo, é facer o que é ubicalo a 1,80, as parras nas condicións agora actuales cambiou moito, pero moito, porque agora basicamente é o albariño o que a caste máis predominante. E despois temos sobre un 20% das castes tintas, sobre todo caíño, temos caíño, mencía e sousón, porque as outras híbridas que había, esas pois xa cortáronse todas e foi dunha maneira determinante cando se barreu con todo o que era o híbrido. Esas son as variedades que temos nós aquí. Son un pouquiño as buque insignia da zona da IXP Ribeiras do Morrazo. Concretamente o viño dos Areiros, aquí é unha zona de que ten unha singularidade moi potente, que é moi aromático. Me teñen preguntado varias veces o porqué. Estamos aquí a 35 metros de altitud do nivel do mar e é moi importante ese digamos, agua salada que está no aire, eso dalle unha característica especial. O clima atlántico, entrando pola ría de Vigo, o que é este vento do sur que trae todo ese mal tempo que tamén temos de vez en cando, pois incide sobre o que é a folla e a uva, e o clima está aí, un clima atlántico. A peculiaridade é que ahora ti estás aquí, isto está como unha pequena loma, donde tes o sol todo o día, tes aí por o naciente e tes o poniente aquí a miña espalda. E isto, cando hai unha pequena brisa, notas as salinas do mar que chegan arriba, notas esa brisa do mar, o iodo que ten a agua, eso se nota aquí e algo influirá no viño despois tamén. Porque o viño se fai non solamente co pH da terra, sino tamén co seu propio entorno. Se está nunha zona contaminada, pois saldráche un viño máis ou menos contaminado, non? E se está nunha zona desta, pois saldráche un viño máis natural. Entonces, isto a min levoume xa por moral propia a poñer o meu viñedo, a tratar de legalizar, facer a bodega, legalizala e que crear un mimo que o viño que eu produzco aquí, sin aditivos ningúns e como sale de natural. Se un ano pode salir dunha forma, outro de outra, pero é tal e como sale natural daqui do viñedo. Dentro da botella, pois, como vedes, poñémoslle quereres, que é como un recordatorio moi antigo e do ío. Queremos recordar todo aquilo que había antes de viñas antiguas. Aquí, cando eu fixen esta plantación, as viñas aquí tendrían 70-80 centímetros de alto, non había máis. Eran unhas viñas daquelas de un 70 de alto, un 70 que va, un 50 todo máis. Aquelas viñas que para traballalas era un suplicio, era un sacrificio. Era emparrado baixo, e as cepas non estaban alineadas, aquilo era unha amalgama en todos os sentidos, era totalmente, cada unha posta, había que cavar a viña cun sacho, un lejón. Era moi incómodo para traballar, pero o que había. E a partir desto, pois bueno, tratamos de destacar e mimar o que temos aquí. De feito, así nacemos, e sobre todo queremos recordar os viños de aquí. É un elemento que ten que ser para potenciar o viño dunha maneira pois directa e que o conezcan. Xa que ainda ahora mesmiño fomos ouro en Almendralejo dos premios dos enólogos de España. En Galicia, sobre todo en la zona más del litoral, el cultivo tradicional era el emparrado, porque es una zona más húmeda, y el emparrado lo que hace es que aísla un poco del suelo, de la humedad del suelo, y hace que la vid esté más ventilada. Pero luego es muy curioso cómo Galicia, que no es un territorio tan grande, cada zona vitícola tiene su sistema de cultivo y sus emparrados y en Ribeiro todos conocemos, hay un tipo de conducción tradicional con unos palos que lo sujetan, en la zona de Ribeira Sacra uno distinto. En la zona del Salnés están los emparrados altos y a mí me sorprendió en la zona del Morrazo, por ejemplo, la primera vez que fui allá a muestrear lo bajos que eran los emparrados, que yo me preguntaba, pero ¿cómo hacen para vendimiar? Pues entrar por debajo con una dificultad enorme, pues ir vendimiando poco a poco, ¿no? Es curioso, cuando uno ve los distintos sistemas de conducción,
que la gente, bueno, te dice, no, yo aquí es que siempre se cultivaba así por tradición, pero luego te das cuenta de que muchos de esos manejos distintos tienen su explicación. Y luego cuando con el tiempo vas recabando datos, dices, pero mira, ¿por qué aquí lo ponía más bajo o más alto? Pues seguramente es, bueno, porque venían los vientos de la costa, porque la arena, pues el suelo estaba caliente y aprovechabas ese calor. Bueno, es un tema apasionante. Pero sí, los emparrados es, desde luego, en Europa es de los pocos sitios que se cultiva así de esa forma tan distinta y original y en esos emparrados.